O Arquivo Histórico do Concello de Ribeira situado no edificio da Policía Local ven de incorporar novo mobiliario co que mellorar a clasificación e a custodia da documentación municipal neste servizo e aumentar a súa capacidade. O mobiliario adquirido consta de nove armarios dobres móviles deslizables sobre raíz e tres armarios simples fisos. Este novo equipamento sitúase no cuarto andar ten capacidade para albergar ata 1.500 unidades de instalación O que sumado aos armarios situados no terceiro andar que teñen con capacidade de 2200 unidades, fai que a capacidade global no edificio se incremente ata os 3700 expedientes, un 68% máis. Esta incorporación permitirá realizar unha reorganización de tal xeito que, ademais de albergar na sede policial o arquivo histórico, esta instalación servirá tamén como arquivo administrativo central dos servizos municipais externos ao edificio do consistorio. A documentación pertencente á antiga lonxa, cando esta estaba baixo a xestión municipal, está sendo a primeira na que se está a proceder á súa clasificación e arquivo. Compre sinalar que o arquivo ribairense forma parte da rede de arquivos de Galicia e sigue as súas directrices nesta materia. En breve procederá a unha terceira fase de digitalización de documentos pertencentes ao arquivo histórico despois dos emprendidos nos pasados anos.